para min, faga ou non faga, o que fai el, digamos, a este aspecto non ten precio, porque é un cambio de discurso. Un cambio de discurso é unha elaboración teórica e as cousas que di, que nunca se escoitaba normalmente. Normalmente o discurso era como máis inocuo, máis así, como máis, digamos, máis así, máis progresista, máis tal, todo o mundo quería quedar ben, e é un discurso totalmente de confrontación e un discurso que vende cousas invendibles. Eso é o que non ten precio. Pues a Milei, que me preguntaba Martín antes por Milei, decía, no, pues Milei, a ver, a Milei me chama a atención. Primeiro, unha cosa que me gusta matizar. Parece como que se Milei ou así sale dunha forza histórica, ou como que é necesario. Iso é o típico discurso sempre do marxista, de como que hai como unhas forzas que sobrepoñen o ser humano, que te conducen e que Milei tiña que salir porque a situación argentina, esa aí tiña que votar por iso. Non, podía votar outra cousa perfectamente. Podían salir por máis socialismo perfectamente, podían salir por outras ideas perfectamente. Non ten por que salir por ese tipo de solucións. O que sí que creo é na vontade. Este señor chega ali, mire que a Argentina hai un estudio que son enquisa de valores mundiais, en que medida a xente apoia cousas distintas. Por exemplo, hai estudios de cuánto a xente apoia o capitalismo. Por exemplo, España saben que é dos países máis anticapitalistas da Unión Europea. Da Unión Europea non, do mundo, perdón. O sea, non é que o país non sea capitalista, é que a mentalidade da xente común, cando preguntas a xente, é radicalmente anticapitalista, no sentido de que é unha cousa que non a ven ben, incluso a palabra, como antes se decía, está denostada, e que a xente, as solucións de mercado non gustan. Parece que a idea de intervención pasa en algúns países, iso cultural. En cambio, paradóxicamente, o país máis capitalista do mundo é Vietnam. Non porque sea capitalista, está gobernado por un partido comunista, sino porque a xente é capitalista. Pero a Argentina tamén conta entre os países máis anticapitalistas do mundo. Contaba. Pero chega este señor nun país que sociolóxicamente, como pode ser España, é anticapitalista, que a maior parte da xente dice de máis capitalismo e protesta, chega e vende un discurso non só capitalista moderado, sino capitalista moi duro, hiperduro, e non vendendo máis subsidios, máis axudas, máis justicia, máis progreso, máis democracia, máis igualdade, máis justicia social. Non. Traballo, sacrificio, sudor, recortes e gana. Pero por qué? Porque o ser humano, se se pon, é capaz tamén de crear seu propio mercado. Si nos poñemos, e ti defendes unha idea, defendes uns valores, como defende el, como os fai, é capaz de crear un mercado para cousas supostamente invendibles. E máis invendibles no país máis anticapitalista do mundo. E capaz de vendelas e capaz de que a xente aplauda cando dice que vai recortar, que vai quitar subsidios, que vai haber que traballar máis, que vai haber que asustar o cento, que non hai cartos, que non hai plata. E o di e o vende. Vendería aquí. Repito que son países que a solución fácil é máis axuda, máis tal, vamos darnos unha tal, máis subsidios, non, dice todo o contrario. Outra cosa que o faga, que xa é distinto, non? Que xa hai que ver o que pasa despois. Pero digo que no mundo das ideas, no mundo da política internacional, non hai como forzas cegas, pode haber forzas, pero non son cegas, é dicir, que se crean, se poden crear, igual que se crean mercados de cousas que non eran, que antes supuestamente non eran vendibles. Por exemplo, a mí me decían, cando eu estudiaba, que o textil non tiña futuro na Galiza, que se iba a facer todos os chinos. E tiña lógica. O que decía lógica económica, que esos produtos, no, pues aquí se creou un emporios textiles, fabricantes textiles fantásticos. E porque non tiña, pues saliu aquí porque xente que se puso a traballar e fixo, punto. Non esperou a que unha fuerza, unha dinámica, non sei que, geoeconómica ou geopolítica. Non, se puso, pues mirei o mismo, un dos países máis socialistas culturalmente da terra, se puso ali, vendeu un discurso, foi capaz de abrir mercado, foi capaz de usar tamén as tecnoloxías modernas e salir adiante. Outra cosa que faga, se o fai ben ou fai mal, é outra cuestión, se lle deixan facer ou non lle deixan facer. Pero esa é a idea. Bueno, ahora xa deixo-lles comer tranquilos, senón bastante maturaron. Despois de comer quedan para as preguntas que dou a súa disposición. Moitas gracias.
La pregunta que hace Alfredo Teja, que es periodista, dice: ¿qué valoración hace de los primeros meses del gobierno de Milei en Argentina? ¿Ha cobrado más relevancia en el contexto geopolítico por los cambios que allí se puedan producir? De momento, no. A ver, Milei ten dúas ventaxas, ten dous puntos, digamos, novos. Un, que ten un discurso rupturista. Cuidado con unha cousa. Milei, a diferencia da maior parte dos políticos, Milei é un académico. Milei sabe do que está falando. É dicir, que leu libros, estudiou, non é, digamos, como un verniz que ten, sino que ele sabe o que está facendo e se ve que o ten interiorizado. Nese aspecto, hai un cambio de discurso a nivel de todo o mundo hispano, porque agora se empezan a debatir os temas que ele toca, se empeza a falar que é eso do narcocapitalismo, se empeza a falar deste tipo de leis que fala el, non de recortar gastos, etc. E iso antes non se falaba, iso é un dos cambios. En cuanto ás políticas, o de momento que conseguiu foi poñer un déficit cero, o sea que durante uns meses. Que pasa? Ele aprobou un decreto que é a lei ómnibus, que liberalizou moitas cousas, entre eles os alugueres. Que pasa? Esa lei ómnibus está retirada no Parlamento porque non tiña apoios. Entón, ainda non se sabe como vai quedar a lei cando salga. Repito, para min, faga ou non faga. O que fai el, digamos, a este aspecto non ten precio, porque é un cambio de discurso. Un cambio de discurso é unha elaboración teórica e as cousas que di, que nunca se escoitaba normalmente. Normalmente o discurso era como máis inocuo, máis así, como máis digamos, máis así, máis progresista, máis tal, todo o mundo quería quedar ben, e é un discurso totalmente de confrontación e un discurso que vende cousas invendibles. Eso é o que non ten precio. En cuanto ás políticas, iremos vende, porque supoño que tendrá que transaccionar. En no seu goberno non hai moi poucos libertarios, se non hai, por non decir ningún. O que hai son moitos membros do partido de Bullrich e do peronismo de dereitas, chamemos así, pero hai poucos da idea del. Entón, veremos a ver cuáles son os puntos que logra sacar. Pero para mí, o que fixo xa con eso chega. Capital por cápita. Que diferencia a un campesino suizo dun campesino, por exemplo, Banja Mulenge, das montañas Mulenge del Congo, que son das zonas máis pobres de la tierra? ¿Qué es lo que lo diferencia? ¿Por qué en Suiza no hay pobreza y en el Congo sí? Porque en Suiza el trabajador suizo trabaja con un tractor Massey Ferguson de 500 caballos. Es decir, su fuerza de trabajo, sus músculos se multiplican por 1000 o por 10.000 y en un día hace el trabajo de 200 hombres de antes. Por tanto, produce trigo por como 200 veces lo que se producía antes. El trabajador Mulenge de las montañas Mulenge sigue trabajando como se trabajó siempre, o sea, de una forma no capitalista, no capitalizada. Se trabaja con un buey flaco, con las manos o con un arado de madera. Por tanto, su productividad es 100 veces menor. Entonces digo, en algunos países de Europa se empezó a trabajar con capitales. Eran países enormemente ahorradores, enormemente frugales, enormemente capitalistas. Capitalizaban, ahorraban y compraban máquinas. Empezaron a trabajar, en vez de con las manos, empezaron a trabajar con máquinas de vapor. En vez de transportar las mercancías con bueyes, empezaron a transportarlas en ferrocarriles. Eso multiplicó su productividad y fue que poco a poco cada trabajador fuera siendo más rico. Y eso se fue expandiendo como una mancha de aceite. O sea, lo que hay que explicar es la riqueza, no la pobreza. La pobreza fue siempre la condición de la humanidad. La esperanza de vida de 30 años no se superó hasta el siglo XX. Solo con medios capitalistas de producción, ahorro, mercado y cálculo se pudo poco a poco superar esa situación de pobreza y poco a poco la riqueza, la prosperidad se está expandiendo por el mundo. Lentamente, pero está expandiendo por el mundo. La pobreza hoy día es menor que nunca en la historia de la humanidad. Que nunca en la historia de la humanidad. Si quieren me dicen cuándo vivía la gente mejor que ahora. Incluso en los países pobres. Fíjese lo que estoy diciendo. En cualquier aspecto. Les digo, la única solución es esta. Ahora, el socialismo, miren, pongo un ejemplo. Miren, tenemos a Cuba. Cuba, año 1958. Pueden contrastarlo si tienen internet, en cualquier tableta o cualquier cosa así. Año 58, estadísticas de la ONU. ¿Saben qué renta tenía Cuba? La de Francia y la de Austria. Tenía el doble de renta que Italia y el doble de renta que España. En el año 58. Hoy en día, miren, pues sí, está compitiendo con Honduras por los últimos puestos. A ver cuál es el país más pobre de América Latina. Ese es el logro del socialismo. Cogen en cambio al revés. En el año 60, Sudán y Corea del Sur tenían exactamente la misma renta. Pueden contrastarlo también. Sudán siguió como estaba. Corea del Sur abrazó el capitalismo más o menos salvaje. Multiplicó la renta por 30 y el otro quedó como estaba. Ahora Corea del Sur tiene la renta de Italia o de España y Sudán sigue igual que estaba.
Esa es la solución a la pobreza. Ya sé que es muy simple lo que estoy explicando. Necesito más tiempo. Esta es la solución a la pobreza y no hay otra solución a la pobreza. Capitalismo, ahorro y trabajo duro. No hay otra cosa.